Danza recolleita na comarca do Ribeiro, alá na parte máis montañosa do Ayuntamento de Avión, polo ano 1945, e que hoxe ainda se conserva así. É unha danza lenta e con puntos moi sinceros que se bailan nas rúas e nos rubeiros, a particularidade que a muller e o home sempre están bailando en sentido contrario, sería raro. É o seu ritmo lento da folclor de Génova Orense.